A ti gústanche as cancións con historia, Roger? Supoño que unhas máis que outras, pero en xeral sí, Sí. me gustan. Sí. Vasnos cantar unha canción con historia. Pois sí, parece ser que sí. Ten algo que ver cun gato, creo eu, non? Pois o Gran Gato Pérez, sí señor, unha canción que fala dun tipo que vén de caralladas, vén de andar de troula toda a noite. Entonces se encontra cunha cousa que está moi de moda últimamente, con un control, polo visto confunden con alguén que non é, e o tío se mete nun lío de cuidado. É dicir, é un pouco unha historia dunha confusión. Sí, podría decirse eso, sí. E ti que? Nunca te atopaches nun mal momento e no lugar inoportuno? Hai que andar con moito ollo, eh? Un pode acabar no calabozo por unha confusión, porque de noite todos os gatos son pardos, non? Roger de Flor. Circulaba pola noite no seu coche un tal fulano que volvía dunha festa super de ambiente mundano. Atordoado pola esmorga, estomballado no asento, marchaba computado á súa casa a descansar. De repente, por sorpresa, unha axente uniformada ordenoulle que parase o seu vehículo nun lado. O control daba con todo, buscaban a uns maleantes que deran un serio golpe xunto alí minutos antes. Se tivese sido de día, tería pasado de largo, pero señores, era de noite, todos los gatos son pardos. Se tivese sido de día, tería pasado de largo, pero señores, era de noite, todos los gatos son pardos. Todos los gatos son pardos. E ás 3 da mañán ninguén cree unha palabra a un tipo divertido nun coche descangallado. Aquí hai gato encerrado, dixo o máis intelixente. Tenemos que averiguar quién es usted y dónde ha estado. Nese mes e neses días os veciños reclamaban vixilancia policial superior á habitual. 1000 atracos e secuestros, rexistros e redadas. A cidade era un inferno, a xente perdera a calma. Se tivese sido de día, tería pasado de largo, pero señores, era de noite, todos los gatos son pardos. Se tivese sido de día, tería pasado de largo, pero señores, era de noite, todos los gatos son pardos. Todos los gatos son pardos, todos los gatos son pardos. 2 días en comisaría, esposado a un homicida. Simple trámite, perdoe as molestias. Velaí ten a saída. Todos los gatos son pardos, todos los gatos son pardos. Non houbo delito, non houbo probas, nin xuiz que o condenara. Tan só uns tipos na noite, cunha pinta un pouco rara. Todos los gatos son pardos, todos los gatos son pardos, todos los gatos son parvos. Ui, ei, ei, ei. Pois papá, xa que todos os gatos son pardos. Toma, isto é para ti. Un maniquí? E para que me sirve a min isto? Para cando miña nai che bote unha bronca, que lles bote eu. Pero ti pensas que tu non é tonta? Non ves que isto non se move? Xa sei que non se move, por iso se parece a ti os dous facedes lo mismo na casa. Bueno, pero eu algo máis aínda fago. Mellor cala a boquiña.